A nova conselleira de Vivenda, o novo conselleiro de Sanidade, o director territorial, a americana en representación da Diputación de Ourense, o resto de autoridades que estamos aquí. Tamén dar gracias a Luis Gudiña e a Avelino García Ferradal e a Álvaro Fernández, que son tres persoas que pasaron polo goberno municipal da Rúa. Falta outro alcalde que hoxe non puido estar, que queríamos estar aquí todos hoxe porque esta é unha demanda de fai máis de 20 anos, falábamos agora, non? Máis de 20 anos, casi 25 anos que a Rúa leva demandando esta necesidade que era para este concello, un novo centro de saúde que se adecue ás necesidades do noso concello. Hoxe aquí veciñanza que durante anos manifestou o seu deseo, a súa necesidade de ter un centro de saúde que se adecuara a estas necesidades do noso concello, e por parte do Concello da Rúa dar as gracias no sentido de que nos detectamos desde o primeiro momento que houve a entrada dos novos conselleiros que había esa vontade de facer este centro de saúde que por fin sexa unha realidade. Eu creo que debe estar toda a Rúa orgullosa de que hoxe por fin se licite este centro e que canto antes podamos disfrutar do centro de saúde que a Rúa merece.